O Concello de Muros avanza en varias actuacións de mellora de infraestruturas. Obras de saneamento ou a renovación das pasarelas do Pozo de Cachón son algunhas das máis destacadas. As obras continúan a marcar a actividade municipal en Muros. Un dos proxectos que está a piques de rematar é a renovación dun tramo da Rúa Real, onde se levou a cabo a mellora do pavimento e da rede de saneamento. Tamén está en plena execución os traballos no Pozo do Cachón, unha actuación demandada tras o peche das antigas pasarelas polo seu deterioro e os riscos que presentaban para os usuarios. Se fixo un tramo da Rúa Real, renovación de pavimento e máis saneamento, e está en plena execución a sustitución das pasarelas do Pozo do Cachón, que tiñan un risco importante e levaban xa un par de anos pechadas ao tránsito, e agora, faise a retirada de dúas delas e outra delas sustitúese e en vez de 4 pasarelas imos a ter dúas, pero dúas pasarelas seguras polas que a xente vai a poder pasar sin medo a que se lle veñan as táboas abaixo. Tamén se planificaron obras de renovación da rede de saneamento da Ribeira do Maio, na contorna do edificio de Sertaches. O obxectivo é resolver os problemas de filtracións que afectan a varios inmobles da zona e aproveitar para mellorar a urbanización da contorna. A obra de saneamento na Ribeira do Maio, o que nos chamamos ao redor do edificio Sertaches, donde hai un problema importante non é que non haxa saneamento, pero sí que é un saneamento que está moi vello e que está producindo infiltracións nos garaxes dos edificios. Entón aí sustitúese toda a rede e, ademais, melloranse tanto o firme da calzada como as aceras. Precisamente o saneamento segue a ser unha das prioridades do goberno local. Segundo explica a alcaldesa, o Concello leva investidos máis de 2 millóns de euros nesta materia durante os últimos anos e ten xa novas actuacións en marcha. Para nós o saneamento é unha prioridade. Levamos invertidos máis de 2 millóns de euros en saneamento dende que chegamos ao goberno, que para un concello como Muros son moitos cartos. Están xa tamén en licitación, a punto de pechar a licitación, o saneamento en Agrocobo en Tal, o saneamento en Agrocobo en Esteiro e máis no Río do Cura en Tal. Son esas dúas témolas en licitación. A estas actuacións súmase a restauración da antiga Escola Infantil de Serres, unha obra que entra xa na súa fase final e que permitirá dotar ao municipio dun novo espazo dedicado á educación infantil. Un conxunto de actuacións coas que o Concello de Muros busca mellorar servizos básicos, reforzar a seguridade das infraestruturas e recuperar espazos para novos usos públicos.